A concelleira de Facenda foi a encargada de explicar os motivos que levaron o PBBI a votar en contra da proposta dos seus socios de goberno. A modificación desta partida suporía un incremento do 16%, incumprindo o límite de gasto e, polo tanto, a normativa en materia fiscal. Sabe que ven este punto a pleno sin ter consenso dentro do propio equipo do goberno local. E vamos a detallar por qué. Señores, recentemente, poucos meses, viñamos de aprobar un plan económico financiero para cumprir a normativa que nos manda o Estado. Sabemos que temos establecido un límite de gasto do incremento con respecto ao ano pasado do 3,2%. Pois ben, aquí hoxe encima da mesa temos que as cuantías destinadas a subvencións para este tipo de entidades pasan do ano 24 de 302.000 euros a 353.000. Estamos falando de un incremento superior ao 16%. Isto non é ter rigor cos cartos públicos. Non é este o primeiro nin o único motivo de discrepancia do PBBI en materia de subvencións. Os edis do partido Barbanza Independente amosaron a súa disconformidade coa axuda de 18.000 euros concedida o pasado ano ao Festival Mares da Fin do Mundo. Alegan a escasa rendibilidade que supuxo a celebración desta actividade para a Ribeira, así como diversos aspectos que consideran excesivos na xustificación do gasto.